Benvidos e benvidas a esta xornada que hoxe dedicamos ao Seminario de Estudos Galegos e a súa intensa e proveitosa relación con Pontevedra. Non sei se os 9 universitarios de entre 16 e 27 anos que co alento do catedrático Armando Cotarelo Valledor fundaron en outubro de 1923 o seminario imaginarían a trascendencia que acabaría aquela iniciativa. Por primeira vez xurdía un proxecto transversal que quería investigar e divulgar a cultura galega cruzando as metodoloxías e os saberes de todas as disciplinas posibles. Era un proxecto que destilaba modernidade, no que a construción conxunta dun coñecemento compartido era máis relevante que a valía dos individuos. E o iso que estamos a falar dun labor ao que se sumaron moitas das mentes máis claras de Galicia do primeiro tercio do século XX. Poderíamos citar dúcias de nomes, pero os que hoxe nos reúnen aquí son os daqueles vinculados a esta provincia e a esta cidade. Pontevedra xogou un papel relevante no seminario, como comprobaremos nas conferencias de hoxe. Entre os principais impulsores do seminario están os persoeiros aos que hoxe dedicamos esta xornada: Filgueira Valverde, Castelao, Losada Diéguez, Ramón María Ayer, Antonio Iglesias Vilarelle, Sebastián González García Paz e Felipe Cordero Carrete. E non só eles, poderíamos falar de outros moitos como Osorio Tafal, Ramón Sobrino Buigas, Cruz Gallástegui ou a mestra Josefa Iglesias Vilarelle. Aquel facho cultural apagouse, como tantos outros, co golpe de Estado e a guerra do 36, pero a luz que prenderon chega de diferentes maneiras aos nosos días. Gústame pensar que unha delas é o Museo de Pontevedra, que naceu en 1927 guiado por inquedanzas similares e coa participación e impulso de algúns dos protagonistas do seminario como Filgueira e Castelao. Por todo isto que acabo de contar, satisfaime especialmente presentar esta xornada e tamén por ter a honra de compartir espazo co magnífico grupo de poñentes que van a intervir hoxe. Permitídeme que faga agora unha mención personal ás dúas persoas que me van a acompañar na sesión da mañá. Da talla como investigador e historiador de Ramón Villares non podo dicir nada que vostedes non saiban xa, pero gustaríame destacar o impacto que tivo en min como estudante universitaria. El foi o meu profesor de Historia Contemporánea na Facultade de Xeografía e Historia de Santiago, alá polo xa lonxano 1983. Con el coñecín o período histórico que hoxe abordamos, e non nas clases oficiais, xa que daquela estes temas non entraban no programa oficial do curso. Senón coñecino este período fora da xornada lectiva en seminarios voluntarios nos que fomentou en nos o debate e a reflexión. Tamén vexo innecesario falar e facer unha representación exhaustiva do longo e exitoso percorrido vital e profesional de Carlos Valle, pero sí sinalar a importancia da súa figura na historia do Museo de Pontevedra e na miña propia. Un museo que hoxe é o que é e non se entende sin a súa dedicación absoluta e no profesional e tamén no personal. Con el tiven a sorte de traballar durante 32 anos, con el me formei e aprendín que é un museo e a exixencia de aspirar sempre á excelencia. Espero ter aprendido o suficiente para afrontar esta etapa. En todo caso, prézome de sí ter a súa amizade. Ademais, quero agradecerle moi especialmente que nos acompañe hoxe aquí, porque é a primeira vez que intervén nun acto nesta institución desde a súa xubilación hai xa 5 anos, despois de dirixilo máis de 30. Tamén quero darlle as grazas ao vicepresidente da Deputación, Rafa Domínguez, porque coa súa presencia aquí amosa que entende a importancia desta xornada en concreto, pero tamén en xeral a labor de investigación e de difusión que se realiza desde o museo.
Xa para terminar, e antes de cederlle a palabra a miña ben querida compañeira María Jesús Fortes, a responsable do arquivo documental do museo, quero agradecerlle o seu excelente traballo na coordinación das actividades que estamos a desenvolver con motivo do centenario do Seminario dos Galegos. Como sabedes, esta xornada non é un evento aillado. O mes pasado realizamos dúas saídas á comarca do Deza emulando as xeiras do seminario. A divulgación destas xeiras complementarase próximamente coa publicación na web do museo dun espazo para dar a coñecer a documentación sobre estas saídas colectivas que conservamos no museo. En as próximas semanas tenemos outras dúas citas de grande interés: o 9 de novembro, un seminario sobre o Corpus Petroglyphorum de Ramón Sobrino Buigas, e o 22 de novembro a presentación do facsímil de dous romances redactados e ilustrados por membros do seminario que se conservan no museo. Agardamos contar con vós para seguir festexando conxuntamente o legado do Seminario de Estudos Galegos. Moitas grazas. Bueno, bons días a todos. Non me vou estender moito porque Ángel Estilbe fixo unha presentación xa moi acertada do acto, pero só quería puntualizar tres cousiñas. Os membros do seminario de Pontevedra foron bastantes maestros que imos a rememorar hoxe. Algúns xa se lle fixo algunha xornada en Santiago, apareceron, bueno, citáronse xa no Congreso, fixeronse outras actividades, por exemplo, en honor a Antón Fraguas ou a Josefa Iglesias Vilarelle. Outros quedan inda por investigar, como Sorio Tafal ou Tano Fernández Cochón, que era o arquitecto que os acompañaba, non? E despois, o que dixo Ángeles, que o día 9 vamos a facer unha xornada dedicada a Sobrino Buigas. Outro punto que quería resaltar, que despois Carlos Valle nos ilustrará máis detidamente, é a importancia de Filgueira no traballo do seminario. A súa actividade era sorprendente, aparte de ser o máis novo dos membros, non? Ou un dos máis novos. E como el decía que descansar era cambiar de actividade. Pois carai que descansou, porque cambiou do museo ao seminario, do seminario á universidade, da universidade a Cantiga 103. Quero decir, estaba sempre argallando proxectos e así. Na súa documentación, a verdade é que hai moitísima información sobre todos os frentes no que estuvo presente, non? E despois, por último, tamén quería facer unha mención moi especial, non porque fose membro activo do seminario, sino que foi membro non me sae agora, Sánchez Cantón, que era colaborador. Non, era non membro activo porque levaba un ano en Madrid xa a cargo da vicedirección do Museo do Prado, pero o seminario tiña-o como referente para trámites administrativos, enlaces cos ministerios, era quen informaba de todas as convocatorias das bolsas da JAE, da Junta para Ampliación de Estudios, aos membros, aos compañeiros galegos para estudos no estranxeiro, e, sobre todo, supervisaba, como gran bibliófilo que era, supervisaba con moito agarimo e moito cuidado a edición de obras fundamentais, como foron o álbum Nos de Castelao e despois o Corpus Petroglyphorum, do que vamos a falar o próximo día 9. Bueno, paro xa,
fago, comparto totalmente os agradecementos de, a que fixo mención Ángeles, porque é un placer ter aquí a xente que hai tempo que non veíamos na casa, e agradezo tamén a presenza do vicepresidente que nos acompaña nesta xornada. Moitas gracias. Bueno, moi rapidamente, moitas gracias primeiro por organizar estes traballos que son tan importantes para a cidade de Pontevedra, pero sobre todo do punto de vista da cultura. Por suposto, dar a benvinda a Ramón Villares e a Carlos Valle e a túa casa, como ten que ser a casa do director recién saído. O museo ten que ter as portas abertas a todo o mundo. E levamos 100 anos de Seminario de Estudos Galegos, e eu creo que Pontevedra nos últimos 100 anos ten algo que a caracterizou, quizáis con picos e baixos, e é unha potente actividade cultural. Eu o que digo que o Museo de Pontevedra, e estamos nun momento crítico, agora vou explicar por qué, o Museo de Pontevedra ten que ser non só un ámbito expositivo, senón que ten que ser o faro da cultura de Pontevedra e, se me permitides, de Galicia. Creo que ten que ser e acompañarse a actividade da exposición, que é moi importante, por suposto, con actividade cultural continua. En ese traballo, en iso estamos traballando neste momento, en incrementar a actividade cultural, a investigación e todo o ámbito que pode servir para facer de Pontevedra un modelo, non só de cidade, que xa somos, sino un modelo de cultura. E para iso temos dous retos moi importantes: a remodelación dos edificios do antigo museo e o reto de Santa Clara, nos cuais estamos traballando activamente para incrementar a actividade da cidade, porque Pontevedra pode, foi e vai ser, e estamos traballando para que sexa un faro de cultura e de actividade cultural coñecido non só en Galicia, sino vamos a intentar que sexa máis alá de Galicia. 100 anos, o museo vai facer 100 anos, e non teño dúbida que esta actividade cultural da cidade está ligada íntimamente á actividade do museo. E, polo tanto, desde as institucións, sei un pouquiño de medicina, de política casi nada, e de cultura, o que sabe casi cualquera, o que temos que facer é facilitar que os que saben poidan ter as condicións de traballo para desenvolvelo, e facilitar a aqueles que queren traballar darlle as condicións necesarias para que o fagan. Polo tanto, desde o Museo de Pontevedra, desde a Diputación de Pontevedra, decir que estamos apostando pola cultura, estamos apostando polo museo. Nunca tivo un orzamento tan grande como vai ter o museo no próximo ano, e creo que isto é porque a ciudadanía, quen que son os que poen e quitan as personas, a ciudadanía é a que nos puso aquí con un mandato moi importante, que o Museo de Pontevedra sexa unha referencia de Galicia. E unha cousa, hai quen di que ten que ser un museo de Galicia, ten que ser un museo de referencia de Galicia, pero para mí, mentre eu teña responsabilidades, vai seguir sendo o Museo de Pontevedra, porque se lle quito Pontevedra, mátanme, entre outros, os meus veciños. Moitas gracias a todos, gracias por vir aquí, quedan inauguradas estas xornadas, felicidades a todos os ponentes e todos os que vides. Moitas gracias. Ten un longo currículum, vou presentando os cargos así polo miúdo. É catedrático emérito da Universidade de Santiago de Compostela, onde foi profesor de Historia Contemporánea. Foi director do Departamento de Historia Contemporánea, decano da Facultade de Xeografía e Historia e rector magnífico da Universidade de Santiago. Foi tamén membro fundador e presidenta da Asociación Española de Historia Contemporánea e director en Galicia da Universidade Internacional Menéndez Pelayo. Actualmente é membro numerario da Real Academia Galega e investigador honorario do Instituto de Ciencias Sociais da Universidade de Lisboa. Pertence ao Consello Editorial de revistas editoriais de historia de Madrid e de outros lugares. Pertence tamén aos consellos de, bueno,
asesores de revistas como Historia Social, Ler Historia, Análisis Social, Lisboa ou Galler. Pertence aos patronatos do Museo do Pobo Galego, da Fundación Otero Pedrallo e da Fundación Juana de Vega, entre outros. Foi presidente do Consello da Cultura Galega e as súas liñas de investigación son Historia Agraria, Politización Campesiña, Historiografía, Estudos Culturais, Historias de Migración, das Migracións e do Exilio. Paso a palabra xa. Bos días, moitas gracias por esta acollida tan cariñosa e simpática. Vir ao Museo de Pontevedra pois sempre é un placer, dado que a cidade, por pertenecer durante tantos séculos ao Arzobispado de Santiago, ao mellor estivo un pouco tutelada en exceso neste sentido, pero que penso que desde que se independizou e se convirtou en capital de provincia, desenvolveu unhas tareas culturais e institucionais moi importantes. Non chegou a ter universidade, pero en certo modo o museo exerceu, e agora non se pode dicir que exerza porque hai un campus universitario, pero en fin, exerceu casi de foco universitario, e hoxe sigue sendo unha institución de referencia de Galicia, pero creo que debe ser de Pontevedra tamén o seu nome, para manifestar xustamente esta importancia. Bueno, xa se dixo aquí, eu non podo levar a contraria, que Pontevedra como cidade e a súa, o seu, algunhas das figuras máis importantes de Pontevedra foron esenciais para a constitución ou fundación ou desenvolvimento e incluso a transformación posterior despois de 1936 do Seminario de Estudos Galegos, porque saben que o seminario foi fundado en 1923, que deixou de ter actividade en 1936, que se mantivo nunha situación de letargo até o ano 40-41, que foi declarado formalmente, non tanto, pero realmente extinguido, e despois transformado indirectamente noutra institución, que é o Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, que está mesmo activo hoxe baixo na férula, integrado no que se coñece como Consello Superior de Investigacións Científicas, ou CSIC. Eu dubidei en como titular esta intervención. Xa se sabe casi todo do seminario, ou xa se diron moitas charlas e moitas conferencias, etc. Ao principio pensei que debía chamalo como o segundo berce Pontevedra, o segundo berce do seminario, pero pareceme máis pertinente integrar tamén aquí outro punto. Por iso lle chamo dun triángulo virtuoso. Pontevedra forma, é un punto dun triángulo no que están por unha parte Santiago de Compostela, por outra parte Ourense e por outra parte Pontevedra, con diferentes pesos, diferente peso nunha decisión ou noutra. Pontevedra, nese sentido, desempeñou, sobre todo nos primeiros anos, pero tamén despois ao final, na continuidade, un papel extraordinariamente activo. E aquí volles falar do que é o contexto no que nace o seminario e o peso que ten Pontevedra, por tanto, dese momento alfa do seminario, e logo darei algunhas pingas referenciais sobre o que foi o estilo e o legado do seminario, e finalmente acabarei con as referencias ao momento omega do seminario, que sería a partir de 1936, non? Para empezar, creo que sería bon chamar a atención sobre unha das fotos emblemáticas, a única, que non a única que se fixou en Pontevedra, pero a única que realmente representa a síntese do que foi o Seminario de Estudos Galegos, e que está tomada por un fotógrafo pontevedrés, nun lugar pontevedrés, con pontevedreses ilustres na fotografía, e que ao propio tempo resume o que é, naquela altura, 1927, o Seminario de Estudos Galegos, xa, 4 anos de ser fundado.
Como ven, como se sabe, a foto é de Pintos e a fotografía está tomada nas ruínas de San Domingos, un lugar que a tradición cultural pontevedresa e especialmente os que despois acabaron o seminario como Filgueira, Cantón e outros cuidaron moi especialmente de que non fose derramado e que se recuperase. E aquí se pode decirse que está presente primeiro a figura do fundador na persoa de Figuera Valverde. Non sei se isto funciona así, é o cu de arriba. A reformera non vai falta que se unxille, non? Pero a parte do fundador están o grupo NOS, que se convirteu nos mestres do seminario, Otero, Lousada, Cuevillas e Risco. Están tamén os novos que xa se foron integrando no seminario, este Carballo, este Sebastián, este Fraguas. O Sole non era tan novo, pero tamén se incorporou un pouco máis tarde ao seminario, e sobre todo Isidro Parga Pondal, que desenvolveu unha tarea esencial no seminario, porque foi o máis brillante daquilo que se pode chamar, o que chamaba xa Filgueira. Non quixemos deixar nada fora, ninguna disciplina, incluídas as ciencias. É dicir, que este foi o que fixo un laboratorio auténticamente novedoso na Facultade de Ciencias, é dicir, na Facultade de Química, fora formado no estranxeiro, e este o 36 en que foi depurado, pois mantivose activo dentro do seminario de estudos galegos. Xa están casi todas as fotos do seminario, foi isto en todas as xeiras, foi un membro moi activo do seminario de estudos galegos. Tamén está a universidade, este é Berardo Moralejo, e a universidade é un dos puntos de referencia esenciais para entender a fundación do seminario, porque a universidade era como o pano de fondo e, en certo modo, o contraste do propio seminario. Sucedeu casi todas as institucións que se fixeron naquela altura en España, e fora de España, que estas unidades de investigación, estes centros de investigación e de alta cultura, tiñan que, de algún modo, combinarse coas academias e coas universidades. As academias destacan polo seu valor da distinción ou de condición de ser, como se dice en Francia, imortais, e, portanto, a súa pertenencia a elas non é exactamente para ser alta cultura, senón para representar a alta cultura, podemos decir, e as universidades son, hoxe outra cousa, e daquela eran basicamente docentes, e tiñan unha misión, como se dicía na propia organización delas, de facultar, é dicir, de dispoñer e preparar as persoas para exercer unha profesión. Por iso chama Facultade de Medicina, Facultade de Dereito, ou Facultade de Farmacia, que eran as tres grandes facultades, que neste caso, a Universidade de Santiago, aí está. Mas este catedrático aquí digo, Abelardo Moralejo, é un latinista, é un discípulo de Unamuno, que nada máis chegar se incorporou ao Seminario de Estudos Galegos, tuvo bastante presencia no seminario despois, no Instituto Padre Sarmiento, e que representa, podemos decir, a pegada da universidade. Podía estar un Pericot, que foi un catalán que estivo en Santiago e que deu que ensinou a boa parte dos prehistoriadores e arqueólogos a escavar e a entender a vida antiga, especialmente prehistórica. Aquí sería Cuevillas aquel que tivo máis relación con él, pero tamén Bouzabrei e algúns máis. Ou podía estar Ciriaco Pérez Bustamante, que foi o mestre de Sebastián González, que despois se vos falará del. Non está aquí Ciriaco Pérez Bustamante, está Sebastián González, que este, pero non Ciriaco Pérez Bustamante, que era o decano naquela altura e era o catedrático de Historia Moderna e Contemporánea, e ademais o político, que tiña un certo aire político dentro da xestión universitaria, con moi boa relación con o rectorado, especialmente na época de Cadarso, etc. E além disso, esta foto está... Nesta foto está a igrexa. A igrexa en Compostela é algo fundamental. Non podría ter, se vivira o arzobispo Lago González, que foi recibido a tambor batiente cando chegou a Santiago e ingresou nos seminarios todos galegos,
tivo unha acollida excepcional. Ele non está aquí porque xa morrera, pero a Igrexa podía ser este caso. Aquí está o que foi, podemos dicir que alma do seminario máis hilandeira. Foi desde o principio o que tomaba fotografías, o que daba respetabilidade nas aldeas quando iban a Teixeira, o que estivo a partir do 36 cuidando dos fondos do seminario, o que agochou algunhas cousas para que non se derramase e o que finalmente facilitou a transición cara ao Instituto Padre Sarmiento dunha forma directa ou indirecta. A universidade tamén, bueno, perdón, me esquecendo da universidade, este é o presidente do seminario que era Cabeza de León, que foi que era catedrático de Direito Internacional na Universidade de Santiago. Finalmente, está un mecenas, que é Arias Sanjurjo, e dous figuras pontevedresas, pero de outro estilo, Álvaro de Limeses e Novas. De modo que o seminario, no fondo, son poucas personas, chegaron a ser nominalmente 200, pero activos 100 e pico, dos cuales casi todos homens, aquí non hai nima muller, eran poucas mulleres que había naquela altura, tamén na universidade, nos cargos directivos da universidade, e mesmo nos pupitres da universidade. Pero, en fin, o seminario foi, desde o principio, un lugar de converxencia de saberes distintos e de procedencias disciplinares distintas e mesmo de procedencias institucionais diferentes. Esta é a novedade do seminario, porque, como dixía antes, que había que convivir entre a universidade e a academia. Coa academia, a relación do seminario foi relativamente distante, sobre todo ao principio. Despois fixo-se un pouquinho máis fluida a partir da elección de Eladio Rodríguez como presidente da Academia, e especialmente pois, con Luís Freire, que era un galeguista convencido e, portanto, partillaba claramente os principios do seminario. Pero ao principio a Academia era outro mundo. Primeiro, estaba na Coruña. Segundo, non tiña, a pesar de chamarse galega ou gallega, non tiña unha vocación especialmente decidida pola cultura, especialmente a lingua galega. A historia sí, que tiña a Burguía como seu presidente. E logo, na universidade non tiña tampouco moi boa acollida, entre outras cousas, porque a Academia apoiara a Víctor Saiz Armesto para ser titular da Cátedra de Lengua e Literatura Galaico-Portuguesa, Literatura, mellor dito, Galaico-Portuguesa, que se abreu na Universidade de Madrid en 1912-13, que foi ocupada, como digo, por Saiz Armesto. Un catedrático da universidade que era Armando Cotarello, moi importante na primeira fase do seminario, primeiro presidente do seminario, quedou moi mancado por aquela preterición que ele entendía como unha preterición, na que interviran tamén algunhas forzas vivas galegas, entre elas o propio Murguía. En suma, que o seminario bota a andar en 1923, pero mantén bastante ben durante todo o tempo esta condición de ser un lugar de encontro, de ter distintas, digamos, niveis de participación e de non disentir basicamente nos seus objetivos. Moitos testimonios da época dicen que tiñan que se relacionaban como se fose unha irmandade, que eran irmáns e que como irmáns se tiñan. Entón, nun texto de Tobío que xa citei algunha vez e que vai ser publicado entre o pouco, insístese moito na idea de que non había xerarquías, non había escolásticas, esas pesadas escolásticas da universidade que os catedráticos chegaban, lían un texto e marchaban. É dicir, non explicaban, senón que lían, por eso chamaban moitas veces lentes no sentido de leedores ou que estaban lendo. Aquí discutían, non lían. Lían libros, naturalmente, pero no ámbito dunha institución de alta cultura, como se quixo constituir o seminario, o ideal, o fundamental é o debate. O fundamental é investigar algo que poida ser novo e comunicado aos demais e que os demais o poidan contrastar. Ese é o espírito do seminario. Imos xa a Pontevedra e o seu triángulo. Bueno, a verdade, Pontevedra tiña moitas papeletas para ser un lugar central no seminario.
Hai azares na historia que non se sabe, a veces non sabemos como explicar porque unhos lugares, unhas persoas están en primeira fila e outros non. No caso de Pontevedra tiña unha presencia cultural xa importante antes do seminario. A Misión Biolóxica de Galicia acababa de incorporarse a Pontevedra con Cruz Gallástegui como seu director, aquí o temos facendo un pouco de investigación. Hai uns faladoiros como era o do Café Moderno, aquí reconstruído, creo, na que está presente Manolo Quiroga, que é outra das figuras pontevedreses da altura. En fin, que Pontevedra tiña moitos ingredientes para poder ser un xérmolo do seminario, ser un vértice dese triángulo virtuoso do seminario. Había unha sociedade arqueolóxica, un patronato de turismo que, en fin, traballou moito no Filgueira, había a Misión Biolóxica, importantes políticos, especialmente, chamaría a atención, sobre Daniel de la Sota, porque Daniel de la Sota cubre unha etapa fundamental tamén na vida do seminario, toda a ditadura de Primo Rivera. Así que o seminario naceu os 10 días do golpe de Estado de Primo Rivera. Non ten que ver con iso. Pero, de forma indirecta, en comparación con o que pasou en Cataluña, por exemplo, coa Mancomunitat, que o réxime de Primo Rivera a suspendeu ou perseguiu ou limitou, no caso de Galicia, como non tiña un grado de institucionalización específica, os membros do seminario, como eran uns rapaces que estaban na universidade, tuvo certa liberdade para poder actuar, para poder crear, para poder publicar. Se un vira, por exemplo, que fixo a xeración nos, gran parte do que escribeu, do máis importante que escribeu, nomeadamente Otero, Risco, mesmo Castelao, pero Castelao xa viña de antes, foi justamente durante a ditadura de Primo Rivera. A obra de Otero, en 1930, estaba prácticamente feita. Despois fixo política, e pois fixo historia, fixo moitas outras cousas. E a obra de Risco estaba prácticamente consolidada nos anos 30, e así sucesivamente. En fin, que Daniel de la Sota, Portela, o Soleta Fal, etc. Bueno, todo isto é no que é o contexto no que actúa Pontevedra e dá forza a aqueles que en Pontevedra participaron no seminario. Irendo máis ao concreto, o seminario foi obra de 9 persoas, basicamente 6 na Romaxe Ortoño, 9 cando foron a casa de Cotarelo a constituirse como tal. Son diferentes entre sí, pero teñen un punto en común moi importante, é que casi todos son da Galicia litoral. Por primeira vez, a Galicia litoral domina sobre a Galicia central e oriental. A xeración nos tiña moito peso en Ourense e tamén algúns na litoral, como Castelao, pero a cidade de Ourense marcaba moito. Neste caso, os principais son Lois Tobío, son Martínez López, son Filgueira e son Bouza, que estos, eu considero que son os 4 que realmente marcan o seminario. Hai 5 máis que son fundadores, pero algúns deles morren de camiño ou non fixeron unha obra que fose realmente importante. Os 4 que acabo de decir, Bouza, Filgueira, Tobío e Martínez López, mantiveron ademais felizmente moito tempo unha vida moi longa e puderon facer obra distinta, pero moi importante. Dous deles foron secretarios moito tempo. Bouza foi un inspirador. Martínez López deixou-no a partir de que foi para Portugal algo fora de atención, pero en todo caso estos 4 son fundamentais. E aí están, a parte de Pontevedra, gostaríame sinalar que percibades esta idea de que os fundadores non son non é unha casualidade, porque no fondo isto reflite esa transición xeracional que os diferencia da anterior xeración cultural, que sería nós, que foron os seus mestres. Os seus mestres eran máis ou menos do interior, bueno, máis ou menos, en xeral do interior, con as procedencias, non todos, pero bueno, con bastante coñecemento do mundo rural, como señoritos ou como fidalgos ou como rentistas, ou non, depende, como algúns profesionais liberais. En todo caso, foran educados en boa parte fora de Galicia, en Madrid, e tiñan eso que se chamaba, como contou Otero Pedrai moi ben nos seus romances, alrededor de si,
tiña unha pregunta esencial que contestar, e era quen son eu. O que os dominaba, que os preocupaba, era saber quen son eu, que fai no mundo. En cambio, como o propio Otero dice noutro romance, que é de Valar, 1934, que é un romance dedicado aos rapaces do seminario, di, a partir da figura do protagonista, Martiño Dumbría, que traballaba entre no seminario, que lía libros, que tiña unha moza que iba a un laboratorio, que se chamaba, que tiña de nome Eulalia, pero el puxolle Baia, para galeguizala perfectamente, totalmente. Ese Martiño Dumbría, nas palabras do Otero, dice, para que son bo? Que poido facer pola cultura, por Galicia? Non quen son eu, que eso non importa moito na historia. Importa máis o que faz, non o que eres, ou resolver o que eres. Bueno, aquí está, por tanto, este perfil do seminario como fundadores novos, universitarios, procedentes da Galicia litoral, de familias mesocráticas, non edilegas, non de familias fidalgas, e que son os primeiros que ingresan xa na Facultade de Letras en Santiago de Compostela, porque a Facultade de Letras abriu o ano 22-23. Tanto tiñan cruzado o primeiro ano ou en letras, por libre, ou en dereito. E a universidade aquí se fixo moi presente. E ao propio tempo, unha figura de que estaba adotada por Pontevedra, que foi Castelao, non é Pontevedrés, pero casi, non? Ou podemos considerar a Pontevedrés. Foi o primeiro que, en público, saudou a estes fundadores dunha forma positiva, incluso moito máis que positiva, con moita grande esperanza, porque publicou en novembro do 23 esa imaxe, esa viñeta no xornal Galicia de Vigo, facendo eco do Mestre Mateo, do Pórtico da Gloria, do profeta Isaías, do que na Biblia se dice de Isaías, que unha gran luz virá para desfacer as tebras que hai no mundo. E iso que os estudiantes de Compostela están chamados a ser. Por tanto, están chamados desde o principio pola intuición de Castelao, como rapaces que van dar luz a Galicia, que van dar razón, que van explicar, ou van a culminar iso que despois Filgueira dixo, que queríamos, tencionábamos, saber Galicia. E saber Galicia era coñecer Galicia, investigarla, ordenada, o sea, cartografiada, facela non só o máis visible para eles, senón para os demais, e proxetala cara fora. De modo que nesta fundación están os protagonistas e están tamén quen nos ve. Claro, non sei o que dixo Risco, Otero, non o dixo. Otero dixo despois, e dixo estupendamente neste romance de Balá. Pero Castelao dixo con esta viñeta, despois foi membro do seminario, membro activo, en fin, o seu ingreso foi un acontecimento en Santiago, en fin, todo o que vostedes xa saben de Castelao, estando nunha sala Castelao no Museo de Pontevedra, e ante este público que vou dicir eu, de Castelao. Bueno, e agora xa nos acercamos un pouco máis ao que Pontevedra como eixo. Despois mostrarei outra referencia tamén así xeográfica, pero aquí podemos observar a través da cartografía dos seus socios e das entidades protectoras, especialmente dos socios, como destacan esas tres, ese falso imperfecto triángulo que eu dixen antes, de Santiago de Compostela, Pontevedra e Ourense. É dicir que Pontevedra ten un lugar central superior a Vigo, superior a Coruña, superior a Ferrol. Bueno, de Ferrol é unha cousa como alonxado, está recluído na técnica náutica, na industria de construcción naval. No, parece como se non estuera en Galicia, ¿no? De modo que o seminario é basicamente obra destas tres, en grande parte destas tres cidades, e logo de vilas que teñen algunha relación con elas. Por exemplo, Noia foi unha vila na época dos 20, dos 30, excepcionalmente importante, con moita actividade. Chegou a ter un instituto dirigido por un gran líder da mocidade, como foi Álvaro das Casas. Cadarso era natural, viña dunha Cadarso, rector
viña dunha familia de Noia moi, moi importante, xa con moitas xeracións detrás, de presencia pública, ben con a milicia, ben na abogacía, ben na política, de que o Rodríguez Cadaso, que temos idealizado como rector da Universidade de Santiago, non naceu por arte de birlibirloque. Era dunha familia que sabía como facer cultura, como saber como facer política, como facer investigación tamén, ou polo menos tiña un saber profesional. Bueno, Noia, que di Noia, pois a estrada onde estuvo Bouza Brei un tempo como machista, como xuiz, e por tanto fomentou a presencia de outras persoas no seminario, Vila García, en fin, e así sucesivamente. Con isto quero decir que o seminario está en Santiago, representa a Galicia, pero non por igual a toda a Galicia. E que o seu arraigo, o seu asentamento territorial, ten que ver tamén cos fundadores, e co orixe dos propios fundadores, e co que estes fundadores foron capaces de facer, non é de mecánicamente, claro, por exemplo, non hai fundador de Ourense, pero os rapaces, que permítaseme esta expresión, ou os estudiantes de Compostela, que diría castelán, que fundaron o seminario, non tiñan mestres, non sabían moi ben que facer na vida, e atoparon dous tipos de mestres, como xa dixen aquela foto inicial, atoparon os mestres da universidade, é dicir, Ciriaco Pérez Bustamante, Abelardo Moralejo, algúns que eran de outras facultades, como por exemplo García Labella, ou algún de ciencias, e atoparon uns mestres axeitados ao que eles querían, que era a xeración nos. A xeración nos non fundou un seminario, nin quizá fora coñecedora do seminario, pero foron os mestres do seminario. Pero os mestres, como os dispasou a propia xeración nos, nun artigo publicado moito máis tarde, Risco dixo que eles anduveran noreando por medio mundo a busca de saber o que eran, lendo libros que ao mellor non sabían se iba a ir ben ou non, que non conocían os autores dos que lían, e que ao final, a través desa búsqueda, fixáronse predistípulos dos seus mestres. Se que eran, foron discípulos a posteriori, como ben dice. Os do seminario foron un pouco discípulos a posteriori. Crearon a institución e depois fixáronse discípulos da xeración nos. Isto o que explica, quizá, esta propia situación. Que decir unhas pingas pequenas do que era o seminario, do como traballaban e que era o que facían. Bueno, xa estes días foi dito moitos sitios o que era o seminario. Quedo-me con algunhas expresións feitas, quizá, algunhas son coetáneas, outras a posteriori, que revelan que é o que pensaban os propios protagonistas no seminario, ou como vivían outros que se reflexionaban sobre eles. Por exemplo, nun texto, creo que dano 80, pero despois recollido no Adral por parte de Filgueira, dice, dase esta idea que é moi importante, que facían reunións periódicas, pero non eran reunións de casino, non eran para xogar as cartas, non eran para chafardear ou para parolar ou para marmular, eran para facer algo concreto, é dicir, para estudar. En Santiago, isto levanos a outra cousa, é que en Santiago cidade, naqueles tempos, a universidade já tiña moito de troiana, é moito de cidade que non tiña, que non facía fora das aulas ningún tipo de actividade que fose complementaria do que se facía nas aulas. Por eso moitos estudantes rexeitaban rexamente a universidade, o estilo da universidade, non? Había que cambiarla. Por eso naceu o proxecto da residencia, a residencia de estudiantes de Madrid, e a residencia que tamén parte é de estudiantes de Santiago de Compostela, que é o campus sur actual da Universidade de Santiago, foi concebida como un modo de romper esta condición troiana da doña generosa, da protagonista, unha das protagonistas de la Casa de la Troia. Está o protagonista Gerardo, está Carmiña e doña generosa. E doña generosa é a pensión. E na hoxe se fai como museo a Casa de la Troia. Esa é a pensión. A pensión onde non se estudaba. Só se facían gamberradas, se dormía, se vivía, etc. Pero era
era o propio dunha estudantina que non tiña ninguna preocupación e que só estaba á espera dun título que lhe permitise suceder a seu pai na botica, no bufete ou na clínica. Bueno, mellor dito no sanatorio, que non había clínicas daquela. Por tanto, non tiña empresa. Podían facer. A nova universidade, estes rapaces que fundaron o seminario querían facer outra cousa. Por iso que empezaron a falar entre eles, a escoitarse, a facer algún escrito e a debatir, contrastar, ver os métodos, e que fose integrado. Quixemos que ninguna leira da ciencia quedase fora. Vou a presentar o seguinte intervinte, que é un prazer telo aquí de novo, Carlos Valle. Licenciado e doutor en Historia da Arte, en ambos os dous casos coa cualificación de Premio Extraordinario pola Universidade de Santiago de Compostela. Foi secretario, director adxunto e director do Museo de Pontevedra e vicepresidente e presidente da Confederación Española de Centros de Estudios Locales, entidade adscrita ao CSIC. Foi comisario ou co-comisario de numerosas exposicións, entre elas a programada en 2006 polo Museo de Pontevedra co patrocinio da Sociedade Estatal de Conmemoraciones Culturales con motivo do centenario do nacemento de Xosé Filgueira Valverde. Actualmente é numerario da Real Academia Galega de Belas Artes e correspondente, entre outras, das Reais Academias Española de Historia e de Belas Artes de San Fernando, así como de diversos organismos científicos galegos, españois e internacionais. Tamén é presidente da Sociedade Coral Polifónica de Pontevedra e secretario do Premio de Xornalismo Francisco Fernández del Riego, promovido por a Fundación, autor de máis de 200 de publicacións, está en posesión de diversas distincións e condecoracións. Paso a palabra xa. Bueno, moi bo día. Comezo por agradecer, por un lado, a Ramón Villares e, por outro, na persoa de María Xesús Fortes, a miña presenza neste acto. No caso de Ramón Villares, aunque directamente non participa na programación, pero dun xeito inmediatamente posterior a ese feito, está o que él me convidase a redactar para a exposición conmemorativa do centenario do Seminario de Estudos Galegos a biografía de Xosé Filgueira Valverde. En o caso de Chus, resulta evidente que como coordinadora deste proxecto aquí, pois se me convidase para trazar o perfil biográfico de Xosé Filgueira Valverde. Por suposto, agradezo tamén a Ángel Estilbe, directora do museo, que incidise na petición de que participase neste acto. Para min ten unha significación moi, moi especial, porque a miña relación co profesor Filgueira Valverde foi moi intensa durante moitas décadas. Pensen que ele era director do instituto no que eu cursei o bacharelato, polo tanto, desde o ano 63 teño como que eran utilizar o tempo verbal relación con él. Continuará despois sucesivamente como alumno colaborador, como bolseiro, como conservador, como secretario e director da Xunta, máis tarde tamén como director deste museo. Ese vínculo con él permíteme afirmar, eu digo, con todo o que implica esa referencia,
que me puedo considerar como un neto espiritual do Seminario de Estudos Galegos. Espero que non me digan que son pretencioso por utilizar ese parentesco, pero desde un punto de vista puramente formal, é así o que acontece. E, por supuesto, como decía antes, celebro Chus e celebro tamén Ángeles, que non sei se está por aí, ou se marchou, que tiña unha reunión, o vosso convite para participar neste acto. Se me pide, ou se queremos facer unha valoración global previa da significación intelectual de don Xosé Filgueira Valverde, creo que hai dous datos que resumen a perfección a súa valía. Por un lado, a precocidade na toma de decisións, e, en segundo lugar, a diversidade dos seus intereses intelectuais, o enciclopedismo, con toda a contundencia do que implica a verba enciclopedismo, do seu saber. Canto a precocidade, ele era ou foi o máis novo do grupo de fundadores do Seminario de Estudos Galegos. 9 máis Cotarelo, o mestre, especificamente seu, tamén de outras persoas, pero especificamente seu, que fixeron a excursión fundacional, que peregrinaron, se me permite dicir, utilizar este verbo, que peregrinaron o castro de Ortoño, vinculado, como é ben sabido, aos recordos de infancia de Rosalía. Iso aconteceu o 12 de outubro de 1923 e a efeméride que recordamos aquí, a que nos convoca, a do centenario, pero reparemos en que el nese momento aínda non tiña 17 anos. Hoxe é día 27, mañá é día 28, é o día do seu aniversario, o día do seu nacemento. Polo tanto, aínda non cumprira nese momento fundacional do seminario 17 anos de idade. O 21 de outubro do ano que estamos considerando, o 23, constituíuse formalmente o seminario na casa de Cotarelo. El foi, é un dato que creo que paga a pena significar, o primeiro, despois do presidente Armando Cotarelo, en ler o discurso de ingreso. Iso produciuse o día 3 de novembro e o tema foi, bueno, aí o teñen, o texto publicarase moito tempo despois, pero o tema foi Festas Compostelans na canonización de San Pío V, que será publicado no número 3 de Arquivos, a revista do seminario, no ano 1929, con outro título, pero en esencia, que o importante neste caso é salientar que se trata do tema sobre o que versara o seu discurso de ingreso no seminario. Aí teñen a referencia de data exacta de ingreso no seu carné do seminario. Comentaba como segundo trazo da súa personalidade a diversidade dos seus intereses. Resulta moi clara desde o inicio da súa trayectoria. Irei comentándoa, precisando as referencias, pero sí que me interesa desde agora incidir en dous datos que creo que avalan a perfección o que estou tratando de ponderar. Por un lado, as súas publicacións. Este é un libro que coñece moi ben María Jesús Fortes, publicado con ocasión da súa xubilación. Un libro no que se recollen as intervencións públicas, as publicacións, aí está a cuberta de nos seus 90 anos, bibliografía, perdón, decía a xubilación, non, con ocasión dos seus 90 anos, bibliografía, traballos e eloxios.
E, en segundo lugar, a disparidade dos seus cometidos. Por un lado, ocupou cargos moi diversos simultáneamente. Sirvan de referencia, por exemplo, o feito de que no ano 29 é secretario do padroado do Museo de Pontevedra. Nos anos do que é secretario técnico, ulteriormente tamén ten dedicación a ámbitos políticos, ocupou cargos importantes como secretario no Partido Galeguista, ou no ano 35 catedrático de literatura. Pero centrándonos nos cargos do seminario, sí que paga a pena ver como evoluiu, como foi o desenvolvemento da súa actividade. Eu creo que foi, a parte de o máis novo, foi tamén o máis activo. Por un lado, inicialmente secretario de Información e Correspondencia, máis tarde censor, despois secretario xeral nos anos 26-27, ou nos cursos 26-27, 27-28, consellero permanente no 30, e logo as súas responsabilidades en seccións ou en subseccións. No ano 32, da historia da literatura, que foi inicialmente subsección e máis tarde curso 33-34 xa pasaría a ser sección, polo tanto el foi director desa sección, foi tamén responsable do servizo de prensa e evidentemente tamén participou moi activamente nas distintas actividades de promoción cultural auspiciadas polo seminario. Traio como referencia unha fotografía dun saúda do presidente na que lle comunica a decisión de convidalo a impartir unha conferencia na, poño aspas, mítica Semana Cultural Galega celebrada no Porto no ano 1935. Tamén participa en estas outras actividades no curso de extensión escolar que se celebra no Instituto de Pontevedra no ano 35 e tamén finalmente a súa participación nas xeiras, nas excursións de investigación sobre o terreo promovidas polo Seminario de Estudos Galegos. Teño aquí esta referencia de algo que, polo que seis, está en proceso de análise en este momento, que o traballo realizado sobre o terreo na terra, por utilizar esa denominación específica do seminario, na terra de Deza, que se iniciou no ano 30 e 31. Teñen aí unha fotografía da cuberta, da introducción a un dos resumos que se achan no seu arquivo no museo. Pero, ademais de todo isto, Filgueira foi tamén escritor e investigación. Perdón, é investigador, non investigación. Escritor, creador literario desde moi cedo. Xa se comentou esta mañá aquí, comentou Ramón Villares, que é o autor desta obra, Os Nenos, que foi a primeira publicación específica realizada polo Seminario de Estudos Galegos, como digo, no ano 1925. É unha obra máis alá da súa significación desde o punto de vista literario, ten este outro capítulo, o feito de que fose ilustrada por Luís Pintos. Para él, máis que un amigo, creo que a denominación de fraternal amigo é a que mellor, a que se debe utilizar para definir mellor esa relación entre ambos os dous. Pero, evidentemente, además deste proceso de creación literaria, Filgueira foi tamén un gran investigador, inicialmente interesado pola literatura
medieval. Este é un artigo, un preludio do que será a súa tese de doutoramento, publicado en Nós no ano 23, sobre Afonso X e sobre a Cantiga 103 en particular, con ese título de Cantigas del Rei Sabio localizadas en Galicia, San Ero de Armenteira. É, como digo, un preludio desta outra obra. A Cantiga 103, noción del tiempo y gozo eterno en la narrativa medieval. Este é a súa tese de doutoramento que teñen aí, unha tese na que ese debuxo da autoría de Castelao que figura na parte inferior é unha reproducción do templete que sirve de acceso ao compás para utilizar o término que habitualmente se emprega para significar eses espazos que se levantan, perdón, que se achan, non que se levantan, que se achan diante das fachadas da igrexa do recinto monástico propiamente dito nas abadías tanto cistercienses como benedictinas, pero coa particularidade de que ese libro formalmente foi publicado tal como se recolle no seu colofón o 30 de agosto de 1936, é dicir, leva no colofón unha data na que xa comezara a Guerra Civil. É un dato que me parece realmente significativo e que demostra a importancia deste traballo e o feito de que se recolla como tal nestes momentos. Pero hai outros moitos ámbitos os que se dedicou como investigador e tamén como autor, como publicista. Eu creo que nada susceptible de ser investigado, nada susceptible de ser publicado, foi alleo ao seu interés como investigador, como escritor, como promotor, como docente ou como xestor. Busquen o tema que queiran: historia, historia da arte, lingua, literatura, música, pedagogía, turismo, etnografía. Incluso, si paga a pena incidir neste aspecto, o seu traballo sobre o baldaquino en Galicia durante antes do barroco foi publicado inicialmente en arquivos do Seminario de Estudos Galegos no ano 1950 e será reeditado posteriormente nunha revisión que se publica, comentarei despois, xa nos anos 80. Él tamén propón a creación dunha serie de manuais promovidos polo Seminario de Estudos Galegos sobre temas tan diversos, tan amplos e tan importantes deses momentos como a terra, o povo e a historia de Galicia, cuxa finalidade era divulgar a cultura, pero onde se ve tamén a súa vocación docente que él mantivo durante toda a súa vida en os seus múltiples cometidos das distintas actividades desenvolvidas ao longo da súa vida. Poño esta fotografía para ilustrar un cambio importante. Ben sabido que tras o comezo da Guerra Civil o Seminario de Estudos Galegos foi incautado. A súa actividade, de alguna maneira, foi continuada polo Instituto de Estudos Galegos Padre Sarmiento, creado no ano 1943. Teñen moitas das actividades tamén do seminario foron continuadas
polo Museo de Pontevedra. O Museo de Pontevedra é ben sabido que foi creado no ano 1927, o día 30 de decembro, e ele foi secretario do padroado fundacional creado no ano 1929 e posteriormente director ata 1986. En relación co seminario, hai un dato, perdón, co Instituto Padre Sarmiento, hai un dato que me parece significativo, que é a creación, algo que él xa fixera nos seus anos no seminario e que vai promover tamén desde o Instituto Padre Sarmiento, que é a elaboración da bibliografía de Galicia. Esta bibliografía preparada por en o Museo de Pontevedra recóllese como complemento, tamén como separata, en Cuadernos de Estudios Gallegos, a revista do Instituto. Aquí na sala hai persoas pues, que coñecen moi ben o día a día do museo e saben que durante anos pues, está, por exemplo, Xosé Fuentes Alende, que sabe o que preparar esa bibliografía de Galicia para remitirla a ser publicada por Cuadernos de Estudios Gallegos. Pero me interesa tamén fundamentalmente significar este outro tipo de labores que teñen moito que ver co que xa fixera o seminario. O caso desta publicación de un preludio do que fará un ano máis tarde, pero por que o cito? Pola presenza da Fundación Pedro Barrio de la Maza, este libro de Ángel del Castillo, que, como digo, un preludio do que acabará sucedendo no ano 1973. Eu non reparara con precisión na importancia do que acontece no ano 73 ata que, lógicamente, preparei esta intervención. No ano 1973 o Museo de Pontevedra asina coa Fundación Pedro Barrié de la Maza un convenio para a catalogación arqueolóxica e artística de Galicia. O inventario anterior, este que estaba na fotografía anterior de Ángel del Castillo, ven ser, como digo, como unha sorte de preludio desa labor de sistematización. Pero, por que digo que é importante? Porque 1973 coincide co cincuentenario da creación do Seminario de Estudos Galegos. Na referencia que na memoria do museo correspondente ese ano se fai dese convenio, cítase como de pasada o seminario, pero non se valorou naquel momento con toda a contundencia que merecía este feito. E quero significar un dato importante en relación con estes asuntos que estou comentando. O feito de que froito dese convenio coa Fundación Barrié, na serie Catalogación Arqueolóxica e Artística de Galicia, publicouse o libro que teñen vostedes en pantalla, Baldaquinos Gallegos, un redactado, revisado por él, ultimado no museo, pero onde se mantén a duplicidade de autoría, evidentemente con novas referencias, porque desde os anos 30 se acharan moitos máis vestixios deste tipo de monumentos tan importantes no tránsito da Idade Media a moderna en Galicia. E o feito tamén quero significar en relación co ano 73 algo moi importante, e isto podo documentalo con carácter autobiográfico. No ano 73, ademais de asinar ese convenio coa Fundación, de algún xeito comezou a prepararse algo que podíamos denominar catalogación feita o modo, o estilo, a xeito do Seminario de Estudos Galegos. Cito en primeira persoa Francisco, bueno, ele non está aquí presente, Paco Fariña, Francisco Fariña Augusto, para todos vostedes, e eu
Nese ano 73 fixemos algunha incursión por terra de montes, facendo fotografías, visitando monumentos. Eran as xeiras do seminario que estábamos recuperando neses momentos. Por iso creo que non é casualidade que no ano 73 se publicase a obra que teñen vostedes en pantalla. El monasterio de Acibeiro, publicado, como digo, no ano 73, Terra de Montes, realizado por unha persoa moi próxima a todos, a parte dos aquí presentes, pero moi próximas actividades do Museo de Pontevedra, como foi o párroco, o crego de Campañó, entre nós o crego ilustrado, Antonio Rodríguez de Fraiz. Vexan vostedes como esa recuperación de temas do seminario, que se fagan especialmente mención a Terra de Montes, implica esa recuperación, como digo, no ano de conmemoración dese cincuentenario. E proseguirá despois con outros traballos seus sobre canteiros da Terra de Montes, onde se incide na importancia do labor sobre o campo, e o Museo de Pontevedra atol se continúa desenvolvendo estes importantes labores de sistematización, de catalogación, de traballo directo sobre o terreo, que foi unha das grandes aportacións, das grandes innovacións do Seminario de Estudos Galegos. Tratei de fingir a miña intervención ao tempo que se me suxeriu para a intervención, e remato aquí. Supoño que despois haberá un coloquio, porque apuntei cousas que seguramente van necesitar comentarios máis extensos. En ese caso xa serán os aquí presentes os que se queren ou se teñen interese podamos desenvolverlas. Nada máis, e moitas grazas de novo, Chus, a ti como coordinadora ao Museo de Pontevedra, por terme convidado para intervir nun acto que para min ten unha significación especial, non só desde un punto de vista puramente profesional, senón tamén persoal. Grazas tamén a todos vosotros.